de constituir un consorcio coa participación das distintas administracións e entes implicados. E entrando xa nos contidos da proposta, dende o noso punto de vista, a cidade ten que liderar a transformación dos terreos do porto interior que resulten desocupados de actividades portuarias en base ao mantemento da titularidade pública dos mesmos e cos seguintes que en San Diego se ubique o futuro hospital público universitario da cidade. Esta opción presenta, dende o noso punto de vista, as seguintes ventaxas. En primeiro lugar, resolve os actuais problemas de falta de espazo, dispersión de edificios e problemas de accesibilidade que presentan os distintos edificios que forman parte do complexo do Choac. En segundo lugar, a nova ubicación resolvería tamén os problemas de espazo do INIBIC, o Instituto de Investigación Biomédica da Coruña, permitindo actuacións que son fundamentais para que a Coruña sexa e siga sendo unha cidade de referencia na investigación biomédica, como a construción dunha torre de investigación e dunha residencia para investigadores e especialistas internos residentes. En terceiro lugar, evitaría a colisión entre instalar nos terreos da actual fábrica de armas a cidade das TIC ou o futuro novo hospital. E en cuarto lugar, dotaría a esta área, a área de San Diego, o Distrito Mar, de actividade ás 24 horas do día, resolvendo os problemas de seguridade que a falta de actividade nocturna podería suscitar no uso que se lle dé a esta área. Pero, ademais, hai unha quinta razón, e dende o noso punto de vista, non menos importante, porque a nova ubicación próxima ao mar, na que é posible a creación de amplias zonas de aparcamento, unha ubicación de doada conexión coa C12, coa C10, coa avenida Ramón e Cajal, e próxima tamén ao tendido ferroviario do Porto Interior, facilitaría a accesibilidade e a conexión con distintos modos de transporte. E, ademais, dotaría a esta área da masa crítica necesaria para establecer outros modos de transporte público, como é o transporte marítimo e como é a creación de servicios ferroviarios de proximidade. En definitiva, nos apostamos por que haxa transporte marítimo que conecte a Coruña co resto das localidades do Golfo Ártabro, incluído Ferrol, e por implantar servicios ferroviarios de proximidade, o denominado tren-tram, que aproveitaría o tendido ferroviario existente no entorno da Coruña para establecer trens de cercanía que, ao entrar no casco urbano, aproveitando o tendido ferroviario do Porto Interior, actuaría como se fose un tranvía moderno. Por iso, esta proposta que vos estou expoñendo, completámola coa demanda da creación en San Diego dun intercambiador entre os distintos modos de transporte